Entonces empezamos o primer punto do pleno, que a primeira aprobación se procede a data da sesión anterior. Como veis, disculpar, vale, porque no me dio tiempo a mí comentado. acabarla. Estuve con otros expedientes desde que me incorporé. Nada, que non está, non? Sí, Estamos falando de Vale, eso. exactamente. No, vale. Vale. Entonces suprimimos este punto da audiencia, vale. Vale, perfecto. Segundo, dar conta do período de media de pagamento e de informe de morosidade referido ao cuarto trimestre do exercicio 2025. Bueno, si queréis lo digo, pero Sí, ya se dio cuenta en un currículum, ¿vale? Y se explico. Sí, Eran, como me dice de memoria, 13,50 días. Vale. O terceiro punto é dar conta da execución trimestral referida ao cuarto trimestre do ano 2025. Vale, son os mesmos términos. O cuarto é dar conta do decreto número 47/2026 de data 10 de marzo de 2026, dada a aprobación da liquidación do exercicio 2025, xa tamén estaba referenciado a comisión. Quinto, dar conta do informe de cumprimento de estabilidade regrade de gasto límite da liquidación do exercicio 2025, que tamén xa habíamos comentado nas comisións. Despois, outra aprobación se procede do expediente do reconhecimento do Estado Judicial de Créditos 1/2026. Eu creo que tedes aí todos, non, que tedes pasado toda a relación de lectores cedulas. Nosotros estemos no sexto e no sétimo. Sí, nosotros tamén facemos. Isto é, bueno, ese resultado da xestión do equipo de goberno. Nosotros non temos aí nada que xestión ese tipo de facturas, de decisións que se tomaron. Entón, vamos a facer. As facturas, se traballos se encargaron, evidentemente hai que pagalos, entón non nos vamos a opoñer, pero vamos a fazer que máis é. Muchas gracias. Pasamos ao sétimo. Aprobación se procede do expediente de suplemento de créditos número 2/2026 financiado con remanente de estudio de tesorería. Gracias a Servicio Público de Atención. Non sei se lo que Sí, tamén. Pasamos ao 8, o octavo, que é a moción presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a elaboración dun plan de accesibilidade a edificios e espazos públicos de territorial municipal. Señor Reloj, se queres comenzar ou falar o Sí. local. Casi eu así un pouco por encima da moción, creo que ven bastante ben definida sobre a idea do que se pretende traer aquí. O acceso, uso e goce de forma autónoma e segura a edificios e espazos públicos é un dereito que teñen todas as persoas, independentemente da súa condición de mobilidade, desde crianzas en carros ata persoas maiores con discapacidade. Observamos que en Mondoñedo hai edificios e espazos públicos de titularidade municipal que carecen das condicións básicas de accesibilidade, as cales impiden ou dificultan o acceso e uso aos servicios que prestan. Poñemos por caso o edificio do Concello, onde estamos, onde se encontra a alcaldía, os de plenos, as oficinas municipais, onde a alternativa que ten a cidadanía para poder solicitar de forma presencial información sobre trámites administrativos, realizar xestións, tramitar licencias, asesorarse sobre asuntos sociais, tesorería, urbanismo, asistir a celebracións plenarias ou tamén a outros actos institucionais e culturais que aquí se celebran, pois é acceder a estas plantas superiores do consistorio polas escaleiras, sin ningún outro medio alternativo que permita salvar o acceso entre os distintos niveis do inmóvel. Creemos que a Casa do Concello non é un caso illado, hai outros edificios tamén de titularidade municipal, como pode ser o Consistorio Vello, onde está a oficina de turismo, a biblioteca, ou mellor a Casa de Xuventude, que tamén presentan deficiencias. E do mesmo xeito que edificios públicos, pois creemos que tamén os espazos de uso público urbanizados, como rúas, prazas, parques, pois tamén necesitan unha revisión para localizar aqueles puntos onde non sexan practicables por todas as persoas en condicións de seguridade e de comodidade. Entón, con o fin de garantir que todas as persoas
un uso independente e seguro dos espazos, pois traemos esta moción ao Concello con 3 puntos de acordo. Un é que o Concello elabore un estudo detallado dos edificios e espazos públicos de titularidade municipal para avaliar e identificar os posibles obstáculos físicos, poden ser escaleiras, portas estreitas, bordes altos das beirarrúas, non físicos como sinalización inadecuada ou mala iluminación, que pode impedir ou dificultar o acceso ao movimento das persoas con discapacidade, mobilidade reducida, persoas maiores ou incluso mulleres embarazadas. Despois, unha vez elaborado este estudo e as conclusións obtidas, pois que o Concello realice as actuacións necesarias para corregir estes problemas. E despois tamén, un terceiro punto que xa o trouxemos aquí como rogo fai un ano, que tampouco se cumpliu, era que o Concello actúe con celeridade no mantemento das actuais prazas de apartamento para persoas con mobilidade reducida, xa que a falta de sinalización ou de pintado ocasiona que estas non sexan funcionais. Xa dixen na comisión o outro día que podíamos traer como rogo, pero creo que registramos a mellor como moción porque creemos que é de bastante importancia, creemos que o Concello ou a Corporación ten que ter un compromiso claro para corregir estas deficiencias. Por eso pedimos que se apoie, que se intentar facer de Mondoñedo un concello máis accesible para todos e para todos. Bueno, nosotros vamos a apoiar a iniciativa. Tengo que lembrar unha cousa que hai, non sei cantos anos, hai 30 anos ou menos, que un laboratorio aquí de cara do Concello, relacionado con os servicios sociais. E fixemos un informe deste dos edificios, estou falando que fai máis de 30 anos. Que damos as clases arriba onde estaba o INEM. E recordo que fixéramos unha silla de rodas, entramos, por exemplo, con ela fixéramos unha práctica onde está o Pazo Santo Tomé, entramos en un montón de edificios, claro, todos había dificultad para entrar. E digo isto porque vexo que moito non se cambiou, non algo se cambiou, porque dixo Eloi, o máis relevante é este edificio. Por que? Porque é o edificio fundamental do Concello que ten todo o mundo. A población que ten este Concello que é super envejecida. Unha persona de 80 anos costa un mundo, subir escaleras non me costa a mí, que son deportista, imagino unha persona de 80 anos. Entón, eu penso que había que empezar por aquí, por este edificio. Perdón. Eu penso que había que empezar por este edificio que é fundamental, de mirar de poñer un ascensor. Bueno, hai outros edificios, por exemplo, a biblioteca, que tamén necesita, que é un sitio de moito tránsito. O que hai que mirar? A maneira de financiarlo. Estes días saiu na prensa que estáse subvencionando Next Generation proxectos para viviendas, para edificios singulares. Non sei se collen este tipo de iniciativas. Non me acordo máis dicir desto que sobre todo que é relevante o deste edificio, porque sí que é moi comentado, é dicir, é algo que cando ven a xente de fora non tedes ascensor, sobre todo para a xente maior, que ten que ser un núcleo fundamental onde están os maiores servicios do Concello, os servicios sociales, a alcaldía, onde ves a presentar calquera documentación para facer calquer trámite. E digo, si que quero facer tamén esta reflexión, vamos a ver, este é o problema máis importante do Mondoñedo? Non é, pero é un problema ao que hai que darlle unha solución. Quero dicir, ten que estar na agenda para arreglar. Igual non se vai arreglar hoxe ni mañá, pero ten que estar na agenda dos problemas para poder solucionar, porque isto sí que me parece un problema. Quero dicir, me parece importante e interesante, sobre todo, que este edificio conte cun ascensor para poder subir as distintas dependencias tamén hasta o urbanismo, que me estou dando conta agora, onde se tramitan moitas cousas. E despois que estamos de acordo co iniciativa. Eu casi lle agradecería que houvese traído como un rojo, non como unha moción. Pero entendo, e este equipo de goberno sí que fixo valoracións sobre todo sobre este edificio, non? En sí. Tamén o había feito o fixera, perdón, as anteriores corporacións, porque consultados os técnicos anteriores do Concello, así como a técnica actual, esta opción puxose encima da mesa en varias ocasións. Os técnicos coinciden en que no edificio do Concello, pola súa peculiaridade, pois que non é viable nin o ascensor, porque non hai hueco suficiente nas escaleiras, nin os salvascaleiras, porque sería preciso destruir unha parte patrimonial
do edificio. Valorouse tamén a opción de que fora un ascensor exterior, donde había que facer, bueno, para outras condicións, había que facer diversas obras, pero en anteriores corporacións tamén se baixou esa opción e o informe de patrimonio era desfavorable ao ascensor exterior. Entonces, unha solución a corto plazo, seguiremos mirando a maneira técnica de conseguir esa accesibilidade para o edificio do Concello, pero o que nos dicen os técnicos anteriores e os actuales é que é moi complicado, por non decir imposible. O que si se está a facer, non para os actos culturais, obviamente, pero sí para a información e o acceso á ciudadanía, é atender abaixo na sala de servicios sociais pois os distintos departamentos fan a chamada desde abaixo, desde servicios sociales, e baixan os técnicos ou os funcionarios pertinentes a atender aos vecinos, non? É certo que todos os edificios do noso Concello teñen máis ou menos as mesmas características, pero sí que en materia de accesibilidade non somos o Concello máis accesible, por non decir que non somos accesibles nada máis que no Auditorio Municipal, na Casa da Cultura, que sí le ha instalado ascensor, e no Centro Comarcal, non? O que é a biblioteca tamén ten problemas técnicos para poder meter un ascensor, o mismo, se aquí non nos deixa meter un ascensor exterior, ali a verdad non se levou, o que dicir, non se levou a consulta a patrimonio, pero probablemente tampouco sexa favorable. O que sí, e agora estou pensando un pouco sobre a marcha, o mellor da casa na biblioteca sí que podría ser viable usar as caleiras, pero por un lado está a reixa e por outro lado está os baños, co cal, bueno, habría que vir. Sí, está claro que debe ser unha prioridade de este Concello, polo menos facer accesibles os locales municipales, pero o de ter un Concello con edificios patrimoniales relevantes, pois ten as súas ventaxas e as súas desventaxas, non? Moi bonito cara fora, pero a hora de dar servicios, pois non é tanto. Non temos ningún inconveniente en elaborar o estudio individualizado de cada un dos edificios municipales que les falta accesibilidade, de valorar as conclusións pois nunha mesa de traballo ou nunha xunta de portavoces ou como vostedes consideren convinte. E, por outro lado, con respecto ás plazas de mobilidade reducida, as plazas de aparcamiento e de accesibilidade de rúa, si é certo que temos un informe da Policía Local que foi pedido por a Alcaldía sobre a necesidade de crear máis plazas para estacionamento de minusválidos ou persoas con deficiencias, perdón, a miña palabra, con deficiencias ou con características especiales. E estamos a traballar na colocación de varias plazas de minusválidos. Vale? Bueno, digo minusválidos, me refiero a que non coste a palabra, sino persoas con capacidades especiales. Vale? Para esa opción de colocar unha plaza de... Isto está en base ao informe da Policía Local, non porque, digamos, nos pedimos a Policía Local que elaborase un informe en aquelas zonas donde se podría instalar ese tipo de plazas. Unha das recomendadas era no aparcamento de aí, pero cerca da zona de contenedores, porque, claro, unha vez que a persoa sale do coche necesita unha superficie que sexa o suficientemente
que non vale o suelo que está no aparcamiento en sí, sino que ten que ser unha superficie onde poda, digamos, colocarse a silla de rodas, ¿no? Outras das plazas que se van a habilitar son el frente do campo de fútbol e por abaixo, por a zona de Viñas da Vega, e outra das zonas será a piscina. E outro pabellón. Bueno, hacer un pouco accesible, porque son, creo que había outra na Alameda, me parece. Había outra. Sí. A parte de respectar que está, claro. A partir das que En relación ao estudio este que hai que facer nos edificios, creo que é bom, eu penso hasta que colaboran, que se pode poñer en contacto, porque nosotros cando fixemos aquele estudio, por a través dunha asociación que son os que necesitan acceder aos edificios, quero decir, entonces eles incluso teñen equipos técnicos que che dicen como son mellores os ramplas, por onde teñen que ir, que medidas son. Quero decir, non sabes, que igual se pode contar con apoio de alguma organización, non sei se da 11 ou de outra calquera, que vos diga, tedes algún técnico, vamos a facer este plan. Sabes? Que igual non nos costa tanto, siquiera. Claro. Bueno, non sei, estou... Non, porque nosotros cando fixemos aquel plan, fora a través dunha asociación, porque o plan fai de 30 anos. Si non me quedo plan, pues será máis fácil, pero o estudio técnico, pues Sí, a través de tal, entón, eles mismos son como saben que medidas teñen que ter as sillas de rodas, como son as ramplas, claro, as portas, como teñen que ser, todo eso, os remaches. Sí, que se pode ser facer. Por solicitarlo, claro, por solicitarlo non... Oye, temos pensado facer isto, importa-nos colaborar? Facer un escrito a 11. Claro, a 11 ou outra entidade que lixades conveniente. Mira que eu a dicir, eu acordo facer nun edificio dentro unha rampa para acceder personas con tal, e a porta por onde se entraba xa non entraba así, é dicir, a porta estaba anterior a é dicir, fixeron a porta e a continuación a rampa, e desde que tiñan a porta feita, a poñían, enteráronse de que así non entraba. Claro, esas cosas. Foi de público, de... Ainda que un parche maior que están facendo, bueno, pero iso facía igual que calquera persona. E cando unha persona ten unha superioridade que a mí que ten me cocido atendelo abaixo varias veces, baixas abaixo por respeto. Sí, claro. Porque é o mínimo que te sufre. Sí, sí. É dicir, mentre está con este problema que faz, eu calquera, é Sí, dicir, sí, sí. vos calquera. Sí, sobre todo a xente mellor. Porque os días... Sí, ese non é o problema de que No, bueno. así que vai conseguir eso. Claro, sempre que hai unha muleta con a cadera mala. Hasta que costa que se te conquista como a bosqueta. Vale, que non coste gato, eso cando se Por eso. Bueno, pero bueno. entonces, sí que hai un traballo detrás da valoración de todos os edificios. Quizás a que menos está valorado, por el que decir, é a Casa da Xuventude, porque, como o seu nome non indica, pois parecía que non, pero sí que é necesario a hora da verdade, pois, terlo en conta. Non vamos a votar en contra, porque non procede, neste caso, votar en contra de este tipo de moción, o cal, pode ser agradecido que o metese como rabo, que tiene que ser igual atendido, pero vámonos a abster, ¿vale? Pero que sí que hai ese compromiso de seguir traballando para a elaboración pues, de edificios máis accesibles. A verdade é que eu entendo que hai que adaptarse aos edificios que temos. Por exemplo, fixeron un edificio novo. Sí, bueno, O Concello. É como tedes. Vale. Pero quero dicir que non é como facer un edificio novo para pero non é o caso, non tampouco se pretende iso. Xa presentamos un rogo para que se pintara esa plaza, por exemplo, que aí está sin pintar, leva un ano, sí. Entonces, para presentar un rogo para que diga que vai ser atendido, para que despois pase tempo e non se faga nada, pois preferir que Non están pintadas non por dar nada. porque en base a esas, se as outras salen adiante, fanse todos conxuntos. Xa, bueno, pero a necesidade xa é desde xa, non hai que esperar moito máis.
A ver, a accesibilidade en Galicia ben regulada por unha lei, é a lei do ano 2014, chamamos así de accesibilidade, exixe que nos edificios públicos e nos espacios urbanizados, non quero tampouco pivotar todo sobre o Concello, tamén falamos das correntes arquitectónicas nos espacios urbanizados, pois hai que facilitar esa mobilidade. Entonces, isto implica que, a ver, nos edificios onde hai máis dunha planta, pois hai que garantizar a comunicación de plantas. Ben, pois unha rampa, ascensores ou un salvascaleiras. E nos espacios urbanizados, pois o mesmo. Antes falábase de o mellor falar con unha asociación. Aquí na Mariña hai unha asociación que se chama COGAMI, que é a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, que xa traballou hasta aquí, en Burela e en Viveiro, e que se podería falar con eles para que tamén fan proxectos ou asesoran a ver que posibilidades hai, posibilidades ten estes edificios. Ahora mismo salvascaleiras, antes o outro día falábase que non se podía facer aquí no Concello, eu creo que sí que se pode facer, de feito hai un montón de solucións arquitectónicas que se o permiten, porque hai que estudiarlas, o mellor hai 30 anos non as sabía, ou hai 20 tampouco, pero ahora nos tempos que estamos, eu creo que ten que haber unha solución. O último estudio técnico... A lei está para cumprirse, eu creo que as administracións públicas temos que dar exemplo neste tipo de cuestión. Hai 3 anos que vinieron a para colocar os salvados, sí. A única cosa das calles foi o que comentei contigo cando se baixábamos, é dicir, o único é que os casos de Manuel sacar aquela balustrada con todo a parcial ou parte, facer un trozo de muro para que cando subes as escaleras do descanso, por decir así, o último tramo de escalera, amarrado sobre ese muro. Incluso agora hai unhas barras E despois para aquí para arriba subir. hai unhas barras que no canto de ir no muro van ancladas na escalera sobre pedra, podría se sujetar que unha barra. Entonces a escalera, a rapa iría todo ao son da escalera todo arriba e faríase pois, en 2 tramos, hasta a primeira planta, e despois outro tramo na segunda planta, e aí sí que non hai problema. Aquí tamén isto que digo da barra preta que fizeron 2 tramos, porque o tramo que che vai por todas as oficinas, é dicir, como a silla de rodas, vai andando, non te vai ter 2 tramos. Pero sempre hai que ter 2 tramos, en este caso. É único, porque acceso por onde escaleras non podes, tens que montar montacargas. Se metes montacargas, se unha persona faça algo, claro que pode responsabilidad. Montacargas que porque entonces, é dicir, aí o hueco despois sabe. Despois a única que baraxaba xa na época de Jorgito, según se preguntou, era romper placas. Romper o que se dice literalmente, placas. Furar, hacer cuadrados, hai o medio rompió o medio do pasillo, o que era na oficina de Conchito, onde está a fotocopiadora cortada, unha cosa así. Cortar ali e aquí, claro, onde que fora correspondendo que chegar a cara hasta arriba de todo onde están os archivos. Diría máis, Pero eso é o que marca antes. No, o máis No, tampouco había técnicamente viable. O máis problemático era técnicamente viable. Despois a parte era que vayan a luchala ou que seña, a través de que enseña, non? A protección, a xunta, por onde seña. O sea, que como sempre peleada, non hai resolución. Pois claro, sempre protección, que non sei que decía algo de Nexa Dirección, por aí de fondos ou algo así. Bueno, pero bueno, mellor hai destas que de xunta de protección de accesibilidade. Non permite que se hai xunta de protección sacan cosas para hacer accesibilidade. Nos edificios das Malvinas, que se llaman ascensor todos juntos, los consumidores, a maioría. Son unha montacargas. Son montacargas. Hai algo que ten acceso a Algo que ten acceso hai algún que ten montacargas, saben? Si hai algún que ten montacargas, pero hai algún que ten ascensor. Exacto. Na Coruña hai ascensor. Sí, pois sí, que falamos do pai que llevaste, falamos precisamente sobre a dificultade de montar cargas ou de ascensor. Aí iso non, pregaramos un pouco máis, pero vamos a ver. Entón, pasamos a votación ao algo. Votos a favor, votos en contra e abstención. Sí, sí, pero no, o noveno, moción presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para a defensa e recuperación da sanidade pública galega.
A ver, o que xa se falou fai un ano, así, eu creo que, a ver, desde BNG consideramos que a sanidade pública pues, leva sofrindo un deterioro desde fai anos. Entendemos que eso que lo dicen cumpliu obriga de prever, organizar e investir recursos tanto na atención primaria como na hospitalaria. Facemos un diagnóstico que, bueno, vamos asumido como feitos, non? Falta de persoal médico, ou non planificar ben as xubilacións, non se cubren vacantes, bueno, a falta de pediatras e enfermería. Sobrecarga do persoal sanitario que queda, con cupos imposibles. Semanas de espera para casos de semanas de espera na atención primaria, fax no persoal médico e urgencias moitas veces colapsadas. Bueno, quería dar os datos, que xa fai, bueno, non están moi actualizados, non se dai 2 meses ou así, pero, bueno, máis ou menos, 200 concellos en todo Galicia sin pediatra, máis de 360.000 personas agardando con atención sanitaria. Hai datos que dicen que o PP particular que está no goberno pues, reportou máis de 1.600.000 euros na atención primaria e que aumentaron un 166% os seguros privados. Bueno, isto a nivel xeral. Aquí na Mariña pues, tamén hai problemas específicos como necesidade de cobertura de persoal de enfermería, falta número de matronas en atención primaria, falase que deberá haber un ratio de unha matrona por 5.000 mulleres. Ahora mesmo na Mariña bueno, hai ao redor de 31.000 mulleres maiores de 15 anos. Hai unha matrona que atende en Viveiro Mondoñedo e outra que atende en Ribadeo, que está de baixa. Entón, a que atende en Ribadeo Mondoñedo pues, ten tamén que facer o traballo da de Ribadeo. E hai outra en Burela, e iso pues, sale un cupo de casi unha matrona por 11.000. Eu creo que non hai número de efectivos suficientes tampouco na categoría de fisioterapeutas. Entón, pues, bueno, propoñemos ao pleno pues, para que inste a Xunta de Galicia, que foi unha moción que se presentou en todos os concellos da Mariña, para que se incremente o orzamento destinado á atención primaria de acadar o 25% do total do gasto sanitario, que é unha recomendación da Organización Mundial da Saúde, non é un dato así por decir un dato, por decir unha cantidade, que se cubren as plazas vacantes ausentes das que me referín antes, que se dote de efectivos necesarios na categoría de fisioterapeutas en atención primaria, creación dunha terceira unidade de fisioterapia en Burela, atención pediátrica a todos os concellos, asegurar un número de matronas suficientes, medidas contra as listas de espera, que os PACs conten con persoal eficiente, dotar de médicos psicólogos clínicos necesarios para atender a poboación da comarca na unidade de drogodependencias da Mariña, que agora está transferido aos Sergas, e, bueno, que é un clásico tamén a recuperación da área sanitaria da Mariña. E todos, bueno, que son de acordo con Bueno, pues eu non vou repuntar todos os datos que puxe a Loi, que discrepar en algún, pero bueno, concordo con a maioría. Desde o Consello tenemos a sanidade como un dereito fundamental, público, universal e gratuito, xo dicen aquí en algún pleno, por lo a dicilo. E logo tamén falou de falta de planificación, de que, bueno, plazas que non se cubren. Eu penso que o que temos que falar aquí da sanidade neste pleno é o que nos atalla. Sempre falamos de temas que nos preocupan a todos, a sanidade deles, o máis que nos preocupa, a educación, as infraestructuras. A sanidade, como nos toca aquí, pois, como todo mundo sabe, por desgracia, morreu un facultativo, que por certo foi membro desta corporación, Preto, que é o que consta en acta, aquí un pequeno reconocemento para ele, o que hai que preguntarse se se cubriu esa plaza. Eu fixen as miñas indagacións, cubriu que non se cubriu, hai un médico que ven eventualmente, e o que temos que facer é recuperar ou poñer encima da mesa, reivindicar que non fai falta ese médico, que antes xa tiñamos antes 4 ou 5 e quedamos ahora mismo en 2, máis o outro que está, a médico que ven, cando ven. E bueno, nada, insistir que a sanidade é un tema fundamental e que
e que todos apostamos porque melloren as condicións, claro. Os médicos tamén se queixan un pouco das cousas que pasan, do que viven, do día a día. E, bueno, pois nada, iso. Apoiamos a moción, Cando dixo que xa trouxera de outra vez, eu creo recordar que lle dixen que, non sei textualmente as palabras que poden decir, pero creo que o problema da sanidade, de razón a portavoz do PSDG PSOE, cando dice que a sanidade debe ser un ben público, universal e gratuito, porque así o recolle a lei, e así tamén esta corporación, este grupo político o entende. Pero cando falamos de problemas de sanidade, que os hai, e é certo, non se pode negar, e creo que nunca esta corporación llegou, de que existen problemas na sanidade pública, como decir isto? Pois os problemas da sanidade pública galega non é un problema da sanidade, o sea, sempre insta a Xunta de Galicia a que solucione o problema, non? Entonces, o problema da sanidade pública galega é un problema compartido. Non me vou a estender, como xa fixen en alguna ocasión, en reiterar algúns puntos débiles do noso sistema sanitario, que é común a toda España, e, por suposto, Galicia non ten aínda máis problemas para cubrir esas plazas, non? É un problema compartido entre o Estado, entre o Ministerio de Sanidade, que é o que forma as plazas MIR, que é o que forma ese número de persoas que van, pois, ou ben para a atención primaria, ou especialistas. É un problema do Ministerio cando a convalidación dos títulos de doctores de outras nacionalidades se queren incorporar ao sistema público español ou galego. Falo un pouco en xeral, non? É un problema de que o Ministerio tarda moito na homologación e pon bastantes trabas burocráticas, e eso perxudica, pois, a creación desas plazas MIR. É un problema compartido co Ministerio e que deriva na Xunta de Galicia, que é a encargada de contratar profesionales para cubrir os postos, non? Pero se non hai esa bolsa dentro do Ministerio para poder cubrir os postos, sigue estando a Xunta de Galicia, que o que debería ser estar a Xunta de Galicia e estar ao Ministerio para que cree máis plazas MIR, para que cree máis plazas en xeral, que agilice o trámite burocrático de aquelas persoas que queren incorporarse ao sistema como facultativos, ao sistema sanitario español, ou galego neste caso. Entonces, claro, volvemos ao mismo, o sea, faltame un cacho de esa parte, ¿no? Entonces, como o problema é compartido, non pode ser, cando o problema é compartido, hai que notificar as dúas partes, que as dúas partes tomen as decisións que veñan, as decisións oportunas, ¿no? Constame que desde o Goberno da Xunta de Galicia estáse tomando as medidas. Ese recorte de 1.600.000 euros non o vi. Vostede tampouco fai alusión á fonte, co cal non podo... A fonte é a plataforma da sanidade pública. Claro, pero cando se fai un recorte de 1.600.000, pois quizás hai que decir que recortou, e ese recorte de 1.600.000 euros non yo podo rebatir, nin confirmar, nin negar, porque, bueno, negar sí, porque non... É evidente que se está apostando pola sanidade, negar non, tampouco dixo, que se está apostando pola sanidade, que se está intentando chegar a acordos para cumprir pois coas necesidades ou coas demandas que teñen os especialistas, para eliminar esas cargas de traballo. Tamén é verdade, como xa le dixen en algunha ocasión, a nosa comunidade autónoma, por as
circunstancias que ten, que para nós pues, son ideales para vivir, pero mellor para algún facultativo pues, non é tan atractivo irse a unha zona rural a cubrir un posto de traballo. E tamén é certo, e sigo dicindo que non negamos a realidade, de que hai moitos médicos que están a punto de xubilarse e que necesitase un relevo. Pero creo que desde a Xunta de Galicia iso se estivo trasladando ao Ministerio en varias ocasións. O cal, como é un problema compartido, é un problema onde habría que estar as dúas institucións, e entendo que a Xunta de Galicia no que lle corresponde nas súas que é a contratación e é a agilización ou a resolución de problemas dentro da sanidade pública de Galicia está cumplindo, pois entonces volveré a reiterar pois vamos a apoiar a moción neses términos. Quería facer unha puntualización, como aludiu os datos do Ministerio, estaba buscando aquí en internet. Casi 13.000 plazas se convocaron, un 3,5 máis que o ano anterior. Pero ainda así non chega. Eu estou dicindo que se están incrementando as plazas con respecto aos anos anteriores. Aquí dice aquí, estou buscando. Sí, sabemos que se incrementan as plazas, pero siguen sin chegar. Entonces, isto é como habría que facer, non lle vou dicir ao Ministerio o que ten que facer, pero teria que evaluar comunidade autónoma por comunidade autónoma o que precisa e adecuar os datos ao número de plazas que se están formando e agilizar tamén o trámite burocrático daqueles que queren estar na sanidade pública estatal e galega neste caso. Con respecto ao que si nos atinxe, que é o noso centro médico, cando, por desgracia, o noso compañeiro faleceu, puxémonos en contacto coa área para saber o tempo que teníamos que iban a tardar en xestionar a plaza, e o que nos dixeron foi que irían cubrindo en principio non con un persoal fixo, pero sí que se iría cubrindo a demanda desa plaza para na maior brevedade posible que volvese a ocuparse a plaza propiamente dita. Por agora, pois, non nos a área está respondendo, está mandando ao médico a cubrir e volveremos a ponernos en contacto dentro de... Pois... Entón, voy a ver, vamos a contestar con Jesús. Está, precisamente, neste proceso de pasei dúas personas e unha persona delas non cubría as perspectivas necesarias para a facultade. E acabo de pedir para a facultade. Si nos constituimos de donde que ahora incluso van, non sei se son extranxeiros médicos polos concellos ofrecéndose, non sei onde origen os origen. Aquí tamén. E tamén, cambiaron o currículo e tal, fixeron unha entrevista. Bueno, que non quería non dicimos que o señor enseña bon, pero... Quero puntualizar unha cousa. Estou de acordo co dos médicos. Estou de acordo co que te dice dos médicos. Pero que me diga que a Xunta, co que respecta a ela, está cumplindo o 100%, iso duduño eu pero moito, e teño pruebas que non é así. Cada un defendemos... Cumplindo 100%, dixen que estaba cumplindo na xestión, non? En a gestión da técnica tampouco. Pero bueno, deixémoslo aí. Non quero que se malinterpreten as palabras. Eu reconocí que había un problema coa sanidade pública, reconocí que a Xunta de Galicia está ponendo os medios para a resolución do problema, non dixen que fora que estuvera, se a Xunta de Galicia conseguise resolver o problema ao 100%, pois non se metería este tipo de mocións, bueno, mellor sí, igual se metería, pero non habería este tipo de mocións, pero sí que está poñendo toda a súa parte para intentar solucionar o problema da sanidade pública galega. Vamos
deixado aí. Sí, é que este é un debate que podríamos hablar Sí, podríamos estar aquí todos. sin discutir nada, tal, 3 horas, bueno, porque hai moitas cosas, E hai outra cousa, é dicir, xogas a pelota con un lado e con outro, sino a xunta, é dicir, vamos a ver, este punto eu estou de acordo, pois tedes apoien que eu non son quen para dicir o que teñen que apoiar ou non apoiar, pero aunque isto non vai reflexado aquí, a xunta, creo que os da xunta son maiores, están capacitados para enfrentarse ao goberno central e pedir o que necesitan, que non dirían de outra cousa, pero para pedir están, non é o problema de que non vai aquí, que eles están capacitados Sí, pero bueno, pero dicir, pero que cada non se pode grupo ser bilateral. que decida o que queira, eso tamén é claro. Isto é un problema estructural que compete a dúas administracións. Entonces, o que non se pode é instar a unha administración e a outra non. Ou se instan as dúas administracións ou non se insta a ningún. É un problema conxunto, de responsabilidade conxunta, e creo que os deberían ir as dúas administracións polo ben de todos da man. As dúas, As dúas. que dirían ir as dúas da man, estou de acordo, pero é dicir, co que respecta a moción, digo, que teñen que ir os dous da man, estou totalmente de acordo e mellor non seguía, estou totalmente de acordo. Sí. Como ten, A ver, tamén estou de acordo que aquí trátase de... Aclara- Pero, aclara- perdón un momento, o de axudar a privada, eso clarísimo, aí hai forza. Pero bueno, ahora sí. A ver, para aclarar, a responsabilidade de contratar médicos é a Xunta de Galicia, a través do Servicio Galega de Saúde, en base a convocar a oferta pública de emprego, por licencia de contratación ou contratos de longa duración dos MIR. Hai un problema que a metade dos médicos que se forman en Galicia de MIR, a metade, unha vez formados, marchan a outras comunidades ou incluso ao estranxeiro. Entón, hai un problema aquí tamén, de que non sabemos fidelizar eses profesionales, porque será polo número de cupo que lle vai quedar despois, entón vanse a outras comunidades con outras condicións. Ese é o problema. Despois é outra cousa, aí que poñes un pouco de acordo. Por un lado, o Ministerio dice que ofrece que oferta 100% das plazas nos hospitais, nos centros de saúde que teñen capacidade. Nos centros de saúde, nos hospitais, hai unha capacidade de absorber a uns médicos MIR. O Ministerio dice que en Galicia que ofrece o 100% das plazas. E por outro lado, a Xunta pide máis plazas. Entonces, haberá que ter máis plazas disponibles para ese tipo de xente. Entón, por un lado, hai que fidelizar eses médicos que se forman aquí para que non se vayan a outras comunidades e ao mesmo tempo poder dispoñer de máis plazas. Entón, a moción, o punto da moción é para instar a Xunta. Podemos estar de acordo en que fan falta máis plazas MIR, en xeral. Eso podemos votar, podemos disponer en unha entrada. Instamos ao Ministerio a que convoque máis plazas MIR. Non pasa nada. E incluso tamén hai queixas de que tardan moito en profesionales estranxeiros para a homologación de títulos. Pero tamén podemos estar de acordo. Esta é unha moción para estar a Xunta. Se vostedes queren engadillado, pero os puntos que é para estar a Xunta, eu creo que eu non retirarei ningún. Poderíamos engadir algo máis, pero o que hai eu non retiro nada. Eu personalmente vou debatir algo sobre personas que dices que ahora xente que se vai para fora tamén se pode decir porque é o que coñezo, non conozco moi forte en Santiago, en Coira concretamente. Hai asturianos, hai canarios, andaluces, dicir, xente, usted dicía, xente de aquí de Galicia que a promover vai para fora, pero que tamén reforman para Galicia. A mitad das plazas que se forman en Galicia marchan de Galicia. Sí, pero os de fora veñen para aquí. Pero o CER cubre as plazas aquí.
Además, eu só volvo a repetir, só falo do que conozco. Pero ainda así non son suficientes. En Burela, desde hai un ano para aquí, completaron muchísimo o... Pero hai unha cousa. Esas que se van, por que non podemos retenerlas? Cal é o motivo? Porque a mellor non lles interesa, porque eu conozco algún que conozco, non, voume para Santiago ou voume para outro sitio, porque teño outros cativos, teño as universidades, teño meus familiares, teño tal, o coste de vida sale moito máis barato, por exemplo, que se dá un caso. Outros por outro motivo, e outros van porque non se apetece quedar só, motivo que teño. Outros van a Inglaterra ou a Alemania porque ganan moito máis, que tamén hai un caso. Hai casos para todo, igual están de folga, parece moi ben, pero por la tarde fai unha peonada que cobra 800 euros. Responsabilidade como cualquier ciudadano do mundo. E por iso non quero entrar neste debate, porque, bueno, iso, iso, vamos a deixar, cada un é moi libre de personal de facer de ver a cada persona en sí. É moi responsable dar a responsabilidade de cada persona. Pois dicía antes que podemos estar debatindo toda unha tarde, ver puntos a favor, puntos en contra, non pouco. Eu digo que eu creo que non é só unha cuestión económica, que tamén, pero bueno, eu creo que é unha cuestión tamén de carga de traballo, e despois fai falta enfermeiros e psicólogos, e xente que fai o papeleo, e que o médico se dedica ao que se ten que dedicar, que é a súa parte. Moitas veces están facendo labor administrativa que non ten que facer. Gracias por tocar este tema, porque queren, porque lles pagan 200 euros máis. E como queren que lle paguen esos 200 euros e non pagar de un auxiliar, esa decisión ten que tomar a xunta. sí, pero vemos a historia, pero como presiona, que afora, entonces, claro, queren 200 euros, toman 200 euros, pagan o papel e que facer un auxiliar. E os auxiliares sacanse de aí e levas outro puesto. É dicir, é moi... hai que estar atentos. É dicir, todo a acordo da fora, señor, todo a acordo da fora, tanto menos carga de traballo teñen, tal, pero non me facas a peonada pola tarde, que cobras 800 euros, sempre responsable da tua folga. É moi debatido, é moi debatido. Hai moitos problemas como hai, Sí, sí. pois algunhas persoas que están esperando unha prueba desde o 2023 Sí, exacto. e hai algún que porque polo que pode ou polo que move vai ali, chega, opérase, fai todo e o que está esperando desde o 2023 sigue esperando por unha prueba importante. No, así está todo así. Bueno, é un tema moi delicado. Sí. Bueno, votos a favor, votos en contra. Y en parte que la votación. Votos a favor, votos en contra. Decide votar el candidato. Entonces, se rechaza la moción. Bueno, entonces pasamos a vamos a preguntas. Bueno, todo esto comentarle que tamén hai o señor ciudadano aquí presente, aí don Ricardo Fernando Rodríguez, pasou un vídeo que ayer noite xa non había pasado Jesús Blázquez da edición 98, que estuvo no Parlamento de Cantabria. Vale, estaba marchando a coloquio ali, con dúas señoras, comentou ayer antes de comentar a usted. Díxome claramente, bueno, que estuvo ali nunha tertulia, unha das persoas que me conocía, que Jesús Blázquez a conocer máis ou menos como era, que residía en Mondoñedo, que vivía en Mondoñedo, que gustaba moito de Mondoñedo, vendeulle en Mondoñedo ali con que por oficialidades, así os que pasaron o seu vídeo. E, bueno, invitónos a esta señora que dicía que me conocía que eu, o señor Luis, non sei que era, me dou cuenta por foto, que por a calidad. Invitou a vir aquí a Mondoñedo Mondoñedo, que nos presentaba, que presentaba a corporación que fixera falta no Parlamento. Paso despois se querer o vídeo, ou que pasa. Dixo a mí allá, dixo, mira, hai que unha señora que te conoce, mira, se la conoce, verdad que no vídeo non a conozco, ela me dijo que me conoce a mí, bueno, quería que os sepades. Pois é a miña prima Chiche, que vive en Santander. No, eu pensei que o mellor era, tiña un primo, que era famoso, que peor que toda esa historia, e dixo, a ver se vai ser o meu primo. Pero, non é. Que me abordan. Bueno, era comentario que se... Perdón. Primero resultó, todos están de muchas gracias. Perdón. Sí, no, el señor, sí, pero si el dice que Jesús que me va a negar. El señor Jesús que se 82. No, pero este va por el registro. A lo mejor por eso. Bueno, es lo mismo. Se van a discutir. Empezamos luego.
carretera por as preguntas de ANECA. A primeira pregunta é data 25 de novembro de 2025, o registro de entrada da 3741 chegou un informe correspondiente á Auditoría de Aguas de Galicia relativa a EDA, na que a valoración da calidad global de EDA é moi deficiente porque se recomendan 13 actuacións de xestión e mantenimento de deficiencias apuntadas por a auditoría realizada por Aguas de Galicia. O mantenimento por cada Concello responsable das realizadas. Primeiro, corrixiu o Concello de deficiencias apuntadas por a auditoría realizada por Aguas de Galicia. Bueno, en primeiro estás traballando con eles para ver cal era o problema que había, a ver os arquivos controlados que eles dicían, estás facendo un traballo con eles. Xa outra vez que fixamos un traballo con eles non nos gustou moito, pero bueno, estás traballando con Aguas de Galicia, efectivamente as depuradoras son moi antiguas, o que si hai que reseñar que todo o que a agua sigue sendo de calidad perfectamente, todas as que salen depuradoras salen perfectamente. Un dos problemas acaecidos, a partir de uns comentarios que nos dixeron, que temos comentado, aquí desde fai muchísimos anos, excepto os últimos anos que, bueno, que foron chegando así para realizadas en alguna empresa, todo o problema é que todas as aguas que baixan, que sei, que desde o Remedio, da iglesia do Remedio, ou polo río de Sisto, ou por onde queirades, todas as aguas van vertadas as pluviales e todo vai todo mezclado. Se non se separaron por motivos que foron, que non hai que comparar nada, fixos así, a máis Jesús. Está feito, non? Estamos elevados, pues habrá que separar. Entón, chega unha máxima cantidad de aguas claras a ese punto. Entón, claro, ese punto, hai momentos que non chove moito, que recorde eso, pero por demás non ten maior problema. Que se está facendo un estudio, como se está facendo un estudio para a viabilidade, cal é o sistema, e como se pode reparar ou aminorar a Eso é base. fundamental, porque hai informes de Aguas de Galicia todos os anos, e todos os anos uns informes terribles. Hai que sentarse con eles e dicir que hai que facer. Houve toda a vida, pero que desde que houve unha reunión que se foi claramente moita xente, técnicos e non técnicos deste Concello ali, porque iban dar solucións, o que fixeron desde momento foi non dar solucións. Entonces, falamos con eles, aquí hai que sentarse e habrá que dar un problema. Hai que buscar unha solución, que marquen día e hora, e, bueno, pues veremos a lista de personas e que nos den solucións. Unha inversión, Bueno, que cada ano hai un informe. Claro, exactamente, buscar de solucións non hai máis. Ese é o que é o mellor. Pero, bueno, o que non podemos agora é, por dicir algo, por levantar a calle Avenida San Lucas, un teito, por dicir algo. Porque ten un problema. Pero, bueno, a boa solución terá que ver. Non sei se o mellor é que non pode, porque estaba pensando que era unha acordada, porque non pode, xa non veñen separadas, é dicir, empujar por aí o que pode por deixar, non pode, portanto non pode. É que, se non me engaño, a depuradora, cando empezou a funcionar, cando se inaugurou, xa non teño así moi claro, pero creo que era así. Xa casi funcionaba de noite como de día, é dicir, non descansaba, porque fixéramos unha revisión, que o daquela non tiña puñetera idea de nada, e vades polas calles, e ves que foi tamén cando éramos buscando unhas averías, é dicir, de noite, cas augas que non tiñan que ir á depuradora, as augas dos ríos que veñen de arriba, vai toda a depuradora, entón está funcionando de noite. E, por exemplo, a auga do río situada, Así, só hai unha pouca que sale, esta que sale a que sale na Fontevella. Aquela creo que é a única que vai ao... Sí, que non vai ao río. As últimas que arreglamos nós, pero agora falta conectar desde Coencos hasta en Prenda, porque aí xa van separados un dos estudios. Todas as zonas se van separando. A ver, é unha cousa, non entrar en debate, pero os puntos, moitas dos puntos van único exclusivamente por labores de mantenimento da depuradora. Eu teño que investigar procedementos de residuos, fazer limpeza da roto matiz, actualizar a instalación da bomba, revisar o estado das grellas, realizar limpeza de canales, sustituir os caudalímetros, purgar e deshidratar fangos, realizar labores básicas de conservación e mantenimento das instalacións. A ver, non estamos falando só de... Sí, non é que falos e como se dixo que é. Todo eso, non só estamos falando... Non, pero non facía sin conxunto con todo. Aquí vai facer un estudio conxunto con todo, que é que se concesionar, claro. Iso vai un conxunto con todo.
O siguiente era o 29 de decembro do 25 do registro de entrada. Na preguntaba eu, había outra pregunta, na mesma nada. Que consecuencias pode ter para o Concello feito de Se caso? eso dá lugar a unha multa ou unha No, cosa, de momento non. ou sanción. De momento non. Pois o 29, o segundo era o 29 do 25, o registro de entrada 4101, chegou un escrito ao Concello de Agua de Galiza realizando petición de documentación adicional para a autorización para a sobrehabitación de antigua nave de Forxa e a fábrica para espacio cultural do museo na zona da Policía do Río Validades no lugar do Millo de Arriba. Achegou a documentación requerida a relación referida. Sí, bueno, está esa parte dela, falta outra parte porque teñen que facer un estudio con eles, porque agora, a ver como se explico, ou como vos explico, tanto é decir, esa zona dos Miños, como xa sabemos todos, é unha zona inundable. Vale? Sí. Antes, ese taller concretamente era privado, e por eso sí, que entraba en agua, pero bueno, era privado e non entraba personas, non entraba público, por Estamos falando da ciudadanos. Forxa. Estamos falando da Forxa, non do taller, verdad? Sí, non entraba ciudadanos. Pero ahora considérese que van a entrar ciudadanos. Clientes, chamaremos a ese. Por tanto, ahora hai que podemos solicitar, buscar outro procedimento que sacaron novo, que como chamaba, un anexo de medidas de riesgo por población que está a máis parte da zona. Entón, é o primeiro que se vai facer aquí, eles deben fazer o 4, e que os técnicos de Mondoñedo está xa de acordo con os técnicos de Agua de Galicia para realizarlo en conxunto. Mirar aquí e verlo con dificultade. Non sei se van pedir características do muro, bueno, eso é o máis básico, é que é por eso, non é por outro motivo. Cada 15 días, creo, para... Sí, no, pero... A ver, todo isto ben dado, bueno, os muiños sempre en un lado. Entonces, desde as últimas riadas e desastres, que por desgracia tiven lugar no noso país, aplícase novos protocolos e novos anexos para as zonas inundables. E, de feito, a nosa técnica estaba en contacto co de Aguas de Galicia para conseguir ver exactamente, en concreto, un anexo que era o máis complicado de cubrir, para ver se entre os dous, e o técnico de Aguas tamén le conocía que era a primeira vez que o iba a facer. Que, bueno, que iban a ser unha serie de medidas en zonas inundables e que tiñan aplicación inmediata. Por iso se nos había solicitado todos esos anexos, ¿no? Que a un plazo de 15 días mandouse unha declaración por onde se estaba realizando os anexos e as medidas van, pois, para que non sucedan desgracias como o anterior, e arquitectónicamente, pois, desde subir enchufes a unha altura máis do habitual, a ter sistemas de salidas de auga para que non pon en peligro a poboación e a xente que reside nos inmuebles, e se van a aplicar tanto para edificios públicos como para vivendas de uso privativo. A línea vai por iso, unha aplicación de medidas para zonas inundables. E por iso se nos requeriu ese anexo que nos, bueno, hasta o de agora nos estaba a pedir. O siguiente que faz está nas situacións de rehabilitación. A licitación. Como está? Que pasa? Sí. A pregunta é eso, como se vai recuperar a ponte do barco para tráfico rodado? Bueno, pues este é un estudio que estuvo facendo a empresa que dixera, estuvo acortada, era acortado un poquinho máis, porque estuvo mirando como fluctuaba desde que fixo a limpieza lateral e, bueno, para recuperar o pilar, fixo unha limpieza hacia todo o lateral, hacia todo o que había ali, e quixo ver como fluctuaba a auga nos pilares. De feito, este ano, volveron a aparecer ali troncos, bastantes troncos, non sei se 2, 3, 4, 5 anos, troncos, bastante tirado, está mirando o estudio por esa parte deso, a auga polo, bueno, mirando hacia fora, por decirlo de alguma maneira, os arcos, os dous últimos da parte da dereita,
antes estaban tupidos totalmente. Destruíron toda aquela zona para que a auga volvera por seus propios corpos. E hai unha zona que, cando eses árboles trancan ou eses árboles paralizan, o auga baixa precisamente contra o outro lado. E baixa por onde pasamos por a contracarretera, é dicir, por a calle que queda, non sei como se chama a formada de Pedra da Tasca, está en Barcelona, baixa hacia aquele muro, e podendo correr. Por eso estaba mirando como fluctuaba, é dicir, en estes momentos xa están pedidas as señales para abrir, un tonelaje amplio, que vai circular en ambos direccións. Pero bueno, estou estudiando sobre ese traballo, para ver como fai. Vale, eu creo que eu tiña entendido que apareceran outras roturas ou outras, non hai nada de eso. Vale. Estuvieron mirando das horas, que era unha verdade que precisamente miraron eso a ver si cando os estrombos son bastantes, a ver si hubiéramos o fisura en tribunal, e si a auga circulaba perfectamente por os dous da dereita, claro, non, o sea que, bueno, a xada da auga, home, tamén hai que dicir que este ano non foi o mellor desas augas tan torrenciales, pode ver un día puntual que foron máis augas máis continuas, que, bueno, que eu quería mirar é cando caen esas tormentas de un cuarto de 20 minutos, onde leva todo o que leva, non se deu caso, pero bueno, a historia está. A pregunta 4. Varios usuarios e usuarias do Servicio Municipal de Abastecimiento de Agua Potable dos barrios de Gonzalá e La Fonte leva máis de un ano de agua da traída municipal. Isto produciu por defecto logo dunha análisis particular de agua realizada en outubro de 2024. Acá, segundo o laboratorio que analiza a mostra, considera a auga sanitariamente non potable. Tendo en conta que este feito por este procedimento de un escrito á empresa concesionaria do servicio en xaneiro do ano 2025 e que ao día de hoxe os veciños afectados non tiveron resposta da concesionaria. Esta incidencia foi comunicada ao Concello por parte da concesionaria, así que non me avisou. E o Goberno Municipal conhecedor destes feitos, claro, se non o dixo, evidentemente. Que non tiveron resposta aos veciños, que é mentira. Aquí usted non pregunta eso, pero dice que día de hoxe os veciños afectados non tiveron resposta a concesionaria, si, falaron con eles. Con 3 ou 4 falaron. Eso teño claro, porque hasta os propios veciños me dixeron. Non sei, me dixo unha persona que non falou con eles, pero outros sí que falaron con eles. Porque senón, non me trasladou a mí, porque os veciños trasladou a mí. Oye, comentando, e te dixen, sí, está, agora ven a segunda. Ten o Concello un informe que acredite se agua se suministra aos barrios antes indicados de data para consumo, sí. Además, a mesma que falla a de todos os días. Por eso o sabemos. Cale, entendeu que usted non pregunta cale, efectivamente, eso vai non para realizar. Estamos buscando a preferencia de precio, non só este, vai realizar 3 máis. Depósito. Para que non pregunte, vai preguntarse yo. E esta mesma resposta que estou dicindo ahora mismo, de que iba a intervenizar, díxolle a este señor tamén, porque tamén mo dixo. Dos señores tamén mo dixeron así, a empresa concesionaria me dixo isto que iba a intervenizar. Eles me dicen que tiñan seguridade de que esa agua fose potable, Sí, que no, non estaban bebendo, que se lavabanse con ela e todo eso, pero que non estaban. Eso parece correcto, Pero e que era que esa agua era eu potable, entón, ante a duda, pues, preferiron non beber. estou no mesmo caso disso, pero eu tamén faría o mesmo que non digo contrario, pero a agua sí potable, e dixeron tamén que era potable por sondales que te levan. Pero bueno, eu podo dicir que non, estou que sí ou que non, pero A ver, eu... exacto. Eu só vou E cuidado, eu estou ali, eu por exemplo, isto non fai para de costear, eu en xove a auga da casa da minha muller non bebo. Por qué? Porque me gusta de muller, non me por sabor, porque non me parece non agua, que é agua de aquí. Pero bueno, é de Liberna, e para mí, nunca nada diferente. Aparte de eso, outra cosa que temos que decir, os análisis particulares, unha empresa particular, Claro. pero isto Sí, no, eso teño. non me haga fondo, para eso me entendo. Digo porque, para que sepamos todos, unha agua que é unha análisis particular non é respetable. Eso tamén pode ver. Pero, entonces, a forma de eles dicen que nadie lles dixo, Sí, que yo dixo. pero como si... E incluso Pero que lles dixo? Dixo a Acuaria, sí, no, dixo a Acuaria. E incluso que iban a impermeabilizar, pero es que hasta a veces non vou reconocer. Vale, Por eso. Vale. E incluso é máis. Un día que fora logo, non sei por qué, non me acordo que fora, o que fora.
Unha chamada foi sobre eso. Estaba de acordo que estaba na Avenida da Coruña. E iba a ser a Diputación a firmar algo. Ahora que me acordo. Ai, chime, pois era igual, ao mellor, se fixeron os análisis que se dicen presentar de documentación ao Si eles fan cada X tempo os análisis. como fixamos nosotros dos pelames, por exemplo, que se vieron Sí. públicos, pois cando se fan os análisis, enseñarle aos vecinos, mira, isto que é, digo, para que esteñan máis tranquilos. Sí, sí. Bueno, depois é, rogo que o Concello se asegure do Estado de Conservación de captación do imposto de conducción xeral de DDD ao informe aos vecinos da calidad de agua que chega aos sobreviventes. Está informado, está tudo. Rogo que o Concello retire a tarima de madeira da Plaza da Catedral. Eu aquí, con o Sobrino, teño unha pequena discrepancia. Hai un hostelero que quere collelas todas. Todas. Hasta demais. Hasta aí. Entón, se fixeron para utilizar a hostelería, retiradas ahora, podemos debatirlo, poden dar os teus motivos ou non, a ver se me vemos rogo, se queren ustedes na xunta de portavoz, poden. Ahora, se non algo, é mal estado, resbalan, xa que hai unha persoa, a ver, que ahora mismo está facendo función para que foron. Arreglo de Elas salieron en mellor retirados que non telas. os estados que estaban mal, están arregladas, incluso el mismo dixo, o meu cocinero, que podía paralizarlas e preparado. E comentou que efectivamente non pode collelas todas porque, si pode collelas todas se os outros non o utilizan, e bueno, permiso deles ahora, claro, se unha das outras partes, por decir que está dividido en 3 zonas, se unha das outras zonas se pide, pues ten que coller a zona correspondiente. Eu só quero puntualizar que, seña a solución que tomamos, hai que lembrar que costaron 15.000 euros de gastos públicos. 15.000! Pois por máis adiante vamos entrar no outro debate que a SUSE me parece como o de agora, o paseo que quede libre ou en tal caso para usar persoas de movilidade. Que no seu día, con esa idea, se fixo. Non, pois eso tamén, no seu momento, ao mellor podemos ter debates, pero sí, en tal caso, como moito, persoas de movilidade hospitalaria, que é inflible que vexa xente que se novas, atadas as sillas que están a movilidade, que non se pode pasar por Non me falta seguir a roda. É que nese tema temos, fixemos o acceso aquel para as persoas con problemas, para subir os soportales, e despois temos todo trancado nos soportales. Esa é unha realidade. Hai unha ordenanza de terrazas que hai que cumplir. Sí, pero a ordenanza é que non se leva a Hai cabo. que cumplir. A pregunta do PSOE, se a PSOE presenta a seguinte pregunta para que sexa contestada. En que situación se está con a renovación do convenio con os artesanos de Muñoz? Estamos pendentes do informe técnico de vivienda, que estes días chegará aquí máis ou menos, e despois xa vos contará a xunta de portavoz. Sí, bueno, isto xa vou a adelante en algún momento, que na convocación de portavoces. A miña intención é ter un informe dos servicios técnicos sobre as medidas e as características de cada edificio e de cada piso, o sea, tanto os talleres, o sea, as medidas dos talleres, como as viviendas dos artesanos. En base a este informe técnico, pois, asesorada polos servicios jurídicos, intentar buscar a maneira de que pois, o poñer un precio, sacar unha ordenanza ou adaptar alguma das que xa temos para beneficiar de unha maneira a labor dos artesanos, pero sí pagando pois, unha cuantía, ainda que sexa mínima, por a vivenda ou polo baixo que decidan alugar. Ou no seu defecto, que revertan esas cuantías en servicios para o Concello. Pero, bueno, está en valoración técnica antes de falar con os servicios jurídicos para ver ata onde podemos marcar as pautas. O que está claro é que ter unha vivenda implica unha vivenda que pagamos todos, implicará unha serie de consecuencias, obligacións. E se non se cumple, haberá que tamén programar deses novos convenios ou ordenanzas o incumplimento das normas que se estipulen
dende aquí, pois que conlleve a pérdida ou ben do inmoble do obrador ou ben do piso que estiñan utilizado. Bueno, a segunda era que para realizar mellor unha conta do arco en máxima, pois se toma decisións de deixar as novas líneas de floración, que rima, eu creo que é a mesma. Que porque Pois se toma decisión de deixar no sentido, non sentido non, que cortouse tamén. ahora xa non se No, circula. nunca se deixou no solo sentido, que non se deixou Nos dous, Ah, pensei que se podía nun. No, estaba nos dous. Ah, pensei que se podía Non, nun. foi por motivos que antes comentaba, vale. Sí. Non pensei que se podía nun sentido. Nos dous. Non me haga despois o compañero. Foi moi desesperado. No, foi porque Esperanza vai andando máis coche. A terceira que previsión ten que pregorar para rematar a súa casa de cultura, porque estamos, outro día comentamos, estamos facendo un estudio, fecha xa temos a pero estamos un traballo sobre iso. Por decirle que antes de verano. Antes de? Do verano. De? Do verano. Ah, do verano. Vale. Hai un avance por resolución en torno ao anuncio da instalación do Parque de Alvarón no noso Concello. Bueno, está nunha tramitación previa. Simplemente está pedindo varios informes, es decir, sondeos, toda esta historia, pero non hai nada máis, non teñen pedido ni licencia ni nada. Non nos dimos conformidade, sempre Exacto, se sí. pídesenos cando é un parque eólico, pídesenos se damos conformidade ou non, e non se nunca será conformidade. Pero depois non sei, un parque eólico. además non sei o que está pasando, que muchos parques eólicos que había xa pedido tal, Non están esperando. Sí. No, Borrasca sí que xa se Este último hino musical foi o que inventou un... de Tisca. Pode ser. Borrasca de Tisca está Benfica, se o nome é raro, había outro nome rarísimo. Pero, bueno, No, pero os outros tres os estimaron. outros tres xa desestimaron. Pero non, Despois do trámite medio non me acordo que non era. Vale. Dentro do plan, pero eso generalmente en toda a gestión, que vosotros podeis ver perfectamente. Eso están aí os nombres de Loi. Eso están os nombres deles na gestión. Son entradas perfectamente. Sí, además chegaron a desestimacións a hora, Sí, chegaron. Claro. O que mandaxe por vos xa chegamos que. Bueno, nada, simplemente ahora que este proceso aí. Sí, dentro do plan resolve, está rehabilitando a vivenda situada xusto en frente á Praza da Basta. A fachada deste inmoble que actualmente xa non existe, tiña as características especiais, xa que era unha entramada de madeira como agora. Esta rehabilitación conta con informe de patrimonio preeminentes. Por que se quedou esa parte do edificio? Esa parte do edificio, eu non por esta pregunta, xa fai, non sei, 5 meses, 6 meses, houbera unha persona, bueno, que eu conozco, teño trato con ela, mandar un escrito, non sabía quen era, a ver porque esa fachada non se deixaba así á vista. Imposible. Es decir, porque se vosotros acordades que esa casa non tiña, o entramado nunca estuvo á vista, estaba tapado con cables, de esos. Hai un tramado que dices Non estaba tirar. o entramado, cando fixeron un pequeno sondeo, miraron a ver que había debaixo desas casas, e se había pedra. E era un entramado, o entramado non pode echar a vista, que con un pouco de agua aérea, vai todo. Pero bueno, aí está aprobado por nivel técnica. Ademais, eu da pouca que os día a de Ubus, podemos ter alguna discrepancia con alguna obra que non ten licencia, que a gran maioría teñen todas, pero non sei se ahora un ou dous non teñen licencia, porque hai pequenas discrepancias, métanos os seus ou métanos a Pogo Pep, ou alguna cousa máis, non se vai precisamente unha non que ya teña poder, bueno, pero unha desas casas que hai unhas pequenas diferencias entre ambas partes, e por eso métanos a Pogo Pep non o van a facer porque hai unha dificultad que eles queren de unha maneira e non se les pode dar licencia. E se non se les pode dar licencia, non se vai dar. Consultamos co Peplich este asunto, porque a mí parece moi relevante. Isto do adobe, a casa de Cunqueiro ten adobe, ten por dentro, ten Sí, pero por fora ten un sistema. un entramado de adobe. Sí, pero ten o mesmo acceso, aspectos. Sí. Por eso que... Vale. Pois esta, hai unha previsión para arranxar as pistas do famoso estrada de Marizos de Pena? Sí, hai unha semana no plan de protección, no plan de mujer. Sí, unha semana está Ah, no plan único, están incluídas? Sí. Pero no ano 2025 xa lo. Estas dúas? Sí. Sí.
Pero, hombre, como non se pode dicir, pero sí que Nariz. además, No, pero algo. se la proba ya la... Non dices ben, Mariza Sopena, Mariza Sopena. antes da casa de... Marisa Sopena, ese vai do... También. La que estaba abaixo. Esperanza está diciendo a señora secretaria que estamos pendientes de que presente toda a documentación que ten para adjudicar. Lo que se do 26, ¿no? No, 25. 25, Estamos de 25. Bueno, sí, pero creo que Marisa Sopena vai no 26. Porque xa do 25 foi a llegar a patar todo. E no ano Bueno, pasado sí sacamos que- o 2025, pero- presentaron dúas ofertas, e as dúas ofertas, nin que as copiaran un do outro, eso se daban a matar, por decirlo de alguma maneira, estaban clavadas. Ni un céntimo arriba, ni un céntimo abaixo, pero clavadas. E nos chamou moito a atención. E a intervención me dixo, oye, pero hablarían, e dixo, non, que se daban bastante máis. Bueno, ahora presento no siguiente, que se coloque na maneira dos remedios urbanos que se retiraron, sí, Solo hai efectivamente. tres. Sí, pero está en restauración total e absoluta. A condición e cando se coloquen eses, retirarase os outros para facer esa operación de pero novos, van a quedar prácticamente novos. Xa está. De tamaño. Bueno, pero, Outro día por ali e non ten olfato. pois xa está, sí, pero é por eso, temos a reparación. Queremos que o presidente do Concello non lle conto colaboradora para mellorar a limpieza das nosas ruas. Constanos que hai unha inversión importante, pero, por outra banda, aforramos o personal tamén, se estamos de acordo, base comentou xa, como que non habrá xa fai tempo, e pedir o presupuesto e enseña o medio ambiente ou que enseña que nos subvenciona. A terceira, propoñemos ao Goberno Municipal a creación de un grupo de traballo para tocar solucións e mellores aos problemas existentes, uso de estación de autobuses e a responsabilidade de todos cuidar do noso patrimonio. En eso estamos de acordo que é responsabilidade de todos. Unha vez falaron... Empezando por Ciudadanos. E eu dicir, unhas cámaras, non eran? Sí, Non falaron? Sí, pero vou explicar sobre na estación de autobuses, fixemos un presupuesto, quizá o argumento que debemos definirlo, con cámaras incluídas tanto exteriores como exteriores, 44.124,76 euros IVA incluído. Bueno, canto dixexe? 44.124,76 Que nos soluciona isto, é dicir, para que está enfocado este presupuesto que vai... para a reforma integral, Reforma integral do humano. e incluso as rejillas de entrada do Moi sol. ben, e vamos a arreglala para aquí? Porque se vamos a arreglar, despois ten que ter unha finalidade. Ten a necesidade de estación de autobús e hai unha persona que está interesada En coller lugar, Coller non sei se non de Troinchos vai tempo xa. e incluso hai unha que, bueno, a Iarnes ten unha persona xa que falou con ela e hai unha segunda que eu poño máis en dúda que é unha da outra, que iso xa é un pouco máis rocambolesco. Bueno, eu estou de acordo que se arregle, pero despois temos que dar dentro todos. Sí, sí. Sí. Vamos a meter ahorita con 44.000 euros e ao mes siguiente cámaras sí. fuera, cristales fuera. Sí, bueno, eso é un problema que non só está aquí, sino Claro. en los concellos limítrofes. Y la verdad es que estos días estamos tendo tamén na casa do concello certos problemas de sabotaxe. Entonces, bueno, pues al final, pues a nadie le gusta ter cámaras en todos sitios, pero al final, pues cando hai que sopesar si podemos cambiar fechaduras e chamar a carpinteiros a deshora para poder abrir as medidas municipales ou ter un servicio de vigilancia Pero para se algo de nos lleva al próximo. Sí, Sí, porque xa leamos todas veces, todas veces con que non podemos entrar en oficinas municipales. Outra cousa, da Ponte do Pelourín, non preguntei Natal, pero vi que se presentaron escrito que hai Sí. algún problema, agora que lle mandan retirar as cadenas á propietaria. Non digo servicio, non digo informe. Que hai problemas entre os vecinos, Non sei se hai unha puntaría, hai unhas cadenas, e un sí. veciño non deixa pasar, A ver, supuestamente esa ponte, non ten non sei licencias. se Peter... A ponte xa tuve un debate grande con Luís no tempo cando se fixa a ponte. E a ponte pasando, se non me engaño do que estamos falando, é pasando a casa de Alberto. Sí. Fixo a provisora. Así. La Bueno, provisión está en medio, ¿no? sí.
que a casa pasando o río, ela non ten entrada de coche polo outro lado, porque entraba por onde vive Seio logo, Pascual, por un camiño que ali non tiña entrada. Entonces, fixose esa ponte para a entrada o coche poder entrar polo medio de Pelourín adiante. E aí houbera unha revolución dos veciños, e ali tuéramos un debate moi grande, e despois puxos unhas cadenas para uso dela particular. E que despois hai fincas, pero eu non sei ese servicio que fixo ela, non sei realmente... A legalidade, por iso... Claro, que non creo que non pediu os permisos pertinentes. É Efectivamente. dicir, cando todo vai a por favor, cando enfrentamos entre veciños, vamos todos con o sabe de agora. Entonces aí houbera unha guerra, bueno, despois foi calmando, pero a guerra sigue. Dice, eso xa prescribiu. Sí, é que o debate está aí, que en principio prescribiu, o está a punto de prescribir. Foi no... Estaba desacordado tamén a hora de puñer É que eu puxo un montón, é que ahora ponle máis penas, pero se non lle deixe pasar o tractor sen un liño. Ahora pasa. Son 6 años. Ahora pasa. Ya non se pode hacer nada. Sí, que foi no... Dentro 2003... 2003... Non se non vive aí, ou... Non, ben esporádicamente. Mas morreulle o marido fai... Sí, por aí. Ten un fillo, ven así un fin de semana, un viernes, un sábado. Pero é unha persona tamén un pouco... E os permisos dos permisos? Sí, Sí, a prima da No, Non é irmán, non é é familia, non é? Non, ela tiña un irmão, non sei se morreu, que estaba fora. Sí, claro. Pero é prima da Navarre. É, prima da Navarre. Eso sí, a prima da Navarre. Bueno, rayando un pouco así. É moi peculiar. Engancha, pero dá que soltar. Levantamos así. É unha cousa, mira. Hai unha polémica ca Federación de Asociacións de Veciños da provincia de Lugo que convocaron o Día do Veciño e o Día da San Lucas. Si, leva para allá, claro. Pero o Día da San Lucas. O 18. O Día 18, van facer a comida. Outra vez? Sí. É que só leva facendo 4 anos. Se dixemos que como non podemos ir, que o da foi. O importante é que somos, non? Eu personalmente dixo un día, me acordo que foi. Eu creo que nunca foi un día grande de San Lucas, foi coincidido. Sí, No, coincideu varios anos a salud. E claro que coincideu, chamei eu É o fin de semana iso. É o fin de semana ese. Leva varios anos. Mira, Podo enseñar, claro, que teño os correos da federación cando... Pero o 18 non coincidiu porque non coincidiu o 18 o sábado. É domingo. Coincidía O sempre... domingo, exacto. Coincidía sempre o día de San Lucas. Leva varios anos... Coincide nas... Mira, hubo 2 anos que non coincideu e foron a Xeo e a muller estaba unha vez máis, fomos. Pero que depois a partir disso... É que aquí, vamos a ver, a comisión no que se basa é que é o día 18. Vamos a ver, coincideu na San Lucas, pero non coincideu o día 18. Claro, ya no. Ese é o que estamos falando. Non, 2 anos. Coincideu na San Lucas, pero non un día. Na San Lucas, coincideu na San San Lucas Lucas. se queda, se San Lucas son Sí. martes, pois Sí. convocan a comida o sábado ou domingo. Pero A comida é o sábado ou o domingo. Entonces, E a San Lucas... a asociación o que pide que reconsideren a data para que en vez de poñer o día o 18, que se poña igual o sábado, non pasa nada. Sí, non pasa nada. Entonces, eu non sei se a corporación pode apoiar eso ou non. Estamos de acordo con eso. Sí, foi o único, pero en realidad non apoiou a 18. Vou facer unha declaración ou algo, non sei se estamos de acordo ou non. Eu plantexo eso. Aí pareceme ben. Pero non sei se tú... O presidente fixo unha carta, ten ele unha carta para mandar, pero dicir, Tamán. pero eu non sei se el ten unha da comisión, pero se o pleno estamos de acordo a través do Concello, non, pero digo a través do Concello, un acordo noso pedindo, Pero podes ayudar no señor, non sei. Pois bueno, ou que veña o presidente falar contigo e acordar. Eu que non mando a carta, é falar para vos, non, optimismo tampouco. Bueno, pero se faga, Pero ahora salió outro día
que a todo se faga, pois ainda hai máis, cada vez, é dicir, hai tempo de marcos maior para que eles se consideren No, así. pero eu acordo que algún vez coincideu exactamente das cousas. Se complemento, Pero 18 ten que facer xa, vamos a ver, xa ten moito tempo que non coincido 18 Domingo. domingo. Sí, o fai 5 anos, non? Vale. Non máis. No, a mí me No, porque se notou que era deficiente. Non, se pasou. Por eso, é dicir, Hai que Igual hai igual, 12 anos. pero bueno, este ano saliu que son a data señalada, por dicir que é, Pero non é como deficiente, non. No, si levamos 10 anos. 2015, 2025, 2016 ahora. Levamos aquí 10 anos. Non cerrado. pero este ano estima San Lucas é algo especial, logo. Sí, igual que non é por nada, cando foi que lle fixeron a día Xosé Rizoso en homenaxe a Día Cerro, inaugurando unha sala, sabe, en Pondororio, o 18 de San Lucas, a 6 da tarde. Dicir, a puntaxe, bueno, como para que pero bueno, son cousas da vida, eso. Bueno, pues levantamos. E outra cousa, voche... Que mande os comandos. hai que tedes que Claro, que fale, Miguel, con... Si, xa nho digo eu. Teño a carta aquí, xa nho digo eu. Ese temos que, non sei, firmar algo, eso, pues, avisado, non sei. Non sei que é unha pero vamos. No, es que precisamente la presentación diciendo de toda la provincia de Lugo en la comunidad de Lugo. Pero que le llevan a poner la de decir. Y para que se solucione todo. O sea, nada que no Comentar cheo, co tema desa finca que hai, que falamos antes do tema do da auga, que a finca que hai en San Lázaro, onde se iba a facer a depuradora, hai alguén interesado en... É que eu falei unha vez, hai alguén interesado en comprar esa finca, se a queredes... Es como una finca que es nuestra, allí en San Lázaro, que hay una persona que está detrás. Decidí cambiar a Luisa, que interesó de cambiar el coto. No, pero es que están aquí en San Lázaro, detrás de Robles. Por eso. Cambiar los de Robles, intentamos que si lo fuera a construir, intentamos cambiar a Luisa, todo lo que tengo dado nada. Bueno, eu digo que hai alguén interesado en comprala, facerle que... Vale, perfecto. Vale.